A organización dos Premios Mestre Mateo agocha unha complexa organización que comeza meses antes do gran día, a gala de entrega. Hai moitas áreas que cubrir, hai áreas de comunicación, hai áreas de logística, hai áreas de administración, entón cada un, digamos, no seu experto e moita xente coa experiencia ademais de outros anos que fan todo un pouco máis levadeiro. Senón unha xunta directiva como a que encabezo eu, que chega moitas veces de novo, non sabería por onde empezar. Os aspectos máis ocultos deste proceso desvelábanos este venres na Deputación os profesionais dos equipos menos visibles nun encontro moderado pola profesora da nosa escola, María Taboada. Queríamos que esta edición dos Mestre Mateo fose moi participativa e que mellor que convocar e convidar a todo o alumnado da Fundación TIC a que veña a experimentar, a que veña a preguntar, porque eles son o futuro tamén do audiovisual. Hai tamén xente da universidade, xente de institutos, así que estamos moi contentas de tanta participación. A produción e a comunicación son dous piares do tecido artístico e técnico xestionado pola Academia Galega do Audiovisual. Comunicar unha gala como os Mestre Mateo vai moito máis alá do que o propio día da gala. É un proceso moi longo que require meses de traballo por parte de todo o equipo, que hai que preparar as inscripcións da xente, hai que comunicar dentro da industria para que os propios produtores se anoten e inscriban os seus traballos. Para nós, para o Departamento de Comunicación, é importante destacar que centrámonos na comunicación dentro da industria para os propios traballadores do audiovisual, pero tamén é moi importante chegar a toda esa xente que está de fora, que a xente coñeza as producións galegas, que coñezan para que cale o traballo da Academia. En principio o que se fai é a decisión da sede de onde se van a celebrar, que é unha decisión máis interna da propia Academia, e iso é o punto de partida, digamos. A partir de aí, unha vez que se decide o sitio, pois o equipo de produción entra a xogar cos distintos administracións que van a estar implicadas. Lugo acolle a 24ª edición grazas ao afán compartido pola Deputación e Academia coa implicación do Concello. Sí, estamos moi orgullosas de ser, xunto ca área de cultura do Concello de Lugo, de ser quen lidere que veñan os Mestre Mateo por primeira vez na historia, por primeira vez aos 24 anos de vida que veñan a Lugo. Eu sei que vai ser positivo para toda a provincia. Todo este labor culminará o día 21 de marzo coa gala de entrega dos mellores premios do cine galego no Auditorio Fuxan os Ventos.